Ola compañeiras, son Roberto Vilar, da Cabeza non para. E uns inconscientes tiveron a ben nombrarme padriño da primeira carreira Camiño das Letras. E diredes vos, que é a carreira Camiño das Letras? Porque como é a primeira non sabedes o que é. A carreira Camiño das Letras celébrase aquí onde estou agora mismo, no Monte do Gozo, dende Lavacolla, Santiago de Compostela, ata o Monte do Gozo. E é unha carreira de 8 kilómetros para os maiores, que hai para pequenos tamén, que se celebra o 18 de maio, aproveitando as letras galegas, e quere ser unha carreira na que se unan o deporte, que a xente veña a correr, e a cultura, as letras galegas. De feito, vai ser a primeira carreira do mundo que a todos os corredores que acaben a carreira, todos os corredores, regalaráselle un libro. Desta maneira, queremos xuntar, aproveitar as letras galegas, as nosas letras, para fomentar no que é toda a familia, pequenos, grandes, porque vai haber categorías para todos, circuito para os nenos pequeniños, para que veñan a correr e reciban o seu libro, e me parece unha iniciativa maravillosa na que podemos traer todos aos nosos pequeniños e nós tamén correr, e ao mesmo tempo que corremos disfrutamos do Monte do Gozo, disfrutamos do Camiño de Santiago e disfrutamos das nosas letras. Paréceme a mezcla perfecta: deporte, camiño e letras e cultura. Convídovos a todos a que participedes o 18 de maio na primeira carreira Camiño das Letras. Como tedes que facer para apuntarvos? Facilísimo. Hai unha páxina web que é carreirasgalegas.com. carreirasgalegas.com. Entrades aí e anotádesvos, e o 18 de maio, que estarei eu aquí con todos vos para apoiarvos, axudarvos. Eu correr non corro porque non sei correr. Non sei correr porque nunca tuve necesidade, sempre cheguei aos sitios a tempo, non me fixe falta correr. Pero eu estarei aquí con todos vos, vale, o 18 de maio, quero que todos vos apuntedes pola cultura, polo deporte e polo camiño en carreirasgalegas.com. Vémonos na primeira carreira Camiño das Letras.